Ola, boas tardes a todos. Benvidos pais e alumnos á audición de piano. Bueno, nada, simplemente recordarvos que apaguedes os móviles antes de comezar, que a alumna Lola Gómez Lijó non vai tocar, entonces para que estedes pendentes os alumnos de cando vos toca tocar. Nada, e nada máis, que disfrutedes tocando e escoitando, xa está.
bueno, pues moitas gracias por participar, enhoraboa a todos. Simplemente recordarvos que a semana que ven, o lunes e o mércores, haberá audicións tamén de piano e de corda e de vento, serán a mesma hora, 7:30, e se queredes asistir como público tedes que enviar de novo un correo ao secretario do Conservatorio. E nada, moitas gracias por asistir e gracias á concejala de Educación por vir tamén a esta audición.